Hola Andrea, ti sabes do que imos falar nos hoxe? Home, digo que terei que saber, senón non estaríamos aquí. Digo eu que ti tamén o saberás. Sí, claro, pero por se non me acordo de algunha cousa, deixoche falar a ti primeiro, para que me refresque a memoria. Bueno, xa que o meu compañeiro necesita refrescar a memoria como el di, vou vos decir eu de que imos falar. Imos falar de dúas cousas, do consumo responsable e da dieta mediterránea. É verdade, xa refresquei a memoria, acordeime de todo. E por onde imos empezar? Pódeme decir o que é o consumo responsable? Sí, o consumo responsable é facer eleccións conscientes e cuidadosas que favorecen o medio ambiente e as persoas. Ti sabes as características? Penso que sí. E dirías que as cumples? Bueno, che digo a verdade, some, pero claras o que se di claras non é castaña moito. Bueno, pois digo xa seu. Ético, ecolóxico, solidario, saudable, sostible e socialmente xusto. E que é eso de economía circular? A economía circular implica deseñar produtos duradeiros, reparables e reciclables. Démolo na clase. Acordaste de algún hábito para diminuir residuos? Sí, algúns sei, como por exemplo, utilizar a menor cantidade de envoltorios posibles ou evitar produtos que son de usar e tirar. E algún para forrar enerxía? Desenchufar os electrodomésticos cando non os utilices, apagar as luces ao sair da estancia e moitas cousas máis. Ahora ven a túa parte favorita. Empezámoslo xa! Home, nalgún momento teremos que facer. Pois nisto empezo logo eu a falar, digo eu. Xa logo, vou vos deixar con el. Aviso de antemán que vai ser un rollo, e quen avisa non é traidora. Pero que dis? A dieta mediterránea é moi interesante. Deixo de discutir con esta señora e voume por o meu logo. Señora, de que? Se son máis nova que ti? Bueno, solo por uns meses, non empecemos xa con mi malaria. Pero son máis nova, hai que aguantarse, ala. Empeza ou empeza? A eso vou se me deixas, empezamos logo. Vamos a empezar falando do que é a dieta mediterránea. A dieta mediterránea consiste en comer máis alimentos como froitas, verduras, carbohidratos e pan, e deixar de comer tanta fritanga, chocolate e pasteles. Un dato curioso que vos pode interesar son algúns famosos que siguen a dieta mediterránea. Ti sabes algún, Andrea? Como para non sabelos, levamos dicindo semanas, seguimos de memoria. John Goodman, que perdeu 90 kilos pola dieta mediterránea, Selena Gómez, Penélope Cruz, Cameron Díaz e Catherine Zeta-Jones. De todas estas persoas que ti dixeches, eu só vou falar de unha, que é Selena Gómez, que é unha actriz e cantante que ten máis de 423 millóns de seguidores na súa conta de Instagram. Sabíades que Selena Gómez deu unha cucharada de aceite de oliva antes de subir a un escenario? En 2010, a cantante confesaba para o programa de Ellen DeGeneres e decía que era para lubricar a garganta antes de actuar. En 2021, a entrenadora persoal de Selena Gómez, Amy Rose Davis, compartiu algúns tips que lle recomendou durante a xira Revival de Selena. Asegurouse de que o camerino estivera provisto con verdura, proteínas, arroz integral e granos integrales, como por exemplo, cebada, trigo. Un dos pratos máis comuns era un mix de arroz con verduras, proteínas e aguacate. Isto axudaba a Selena Gómez a ter enerxía para dar o 100% sobre o escenario. Tan rollo non fui, pero bueno, tempo a tomar un café doume. Tamén fixemos unhas entrevistas a compañeiros e compañeiras do noso centro para ver que tanto entende a xente da nosa idade sobre este tema. Aí van as entrevistas! Sabedes cal é a norma básica do consumo responsable ou tamén chamadas 3 Rs? Sí, unha delas é reducir, que se basa nos máis nas nosas necesidades reais e non deixarnos levar polo consumo, que ao fin e ao cabo é o tema principal. Luego sería reutilizar, que o sea, las cosas que ves que vas a desechar, pensar si tienen un segundo uso, por lo menos una bolsa, una prenda o algo por el estilo. Y la última de ellas sería reciclar, que si ya cuando no vamos a usar nada y lo vamos a botar, simplemente mirar para dónde lo botamos y de que de ese objeto se pueda sacar otro parecido a eso. Sabedes en que consiste a dieta mediterránea? No, la verdad no. Diríades que o consumo responsable é importante? Pues sí. Claramente si nos dejamos llevar por el consumismo, esto como que tendría una consecuencia, ¿no? Al final del día. Pues sí, porque, bueno, dejarnos llevar por la moda no está tan bien que digamos. Sabendo que é o consumo responsable, que hábitos me diríades que poderíades cambiar para axudar neste ámbito? Principalmente, dejarnos llevar por la moda, por lo que está actualmente en tendencia. También hay que tener en cuenta que sí, o sea, repitiendo lo que dijeron, si seguimos algún tipo de moda y nos vamos a dejar llevar por el consumismo, o sea, esto también genera mucho más residuos y habría mucha más contaminación, o sea, es más de lo que deberíamos tener. Yo creo que un buen hábito es mirar qué
que es lo que exactamente necesitamos. Diríades que cumplides as características do consumo responsable? Eu non. No me meto en el saco de que sigo las normas, porque, o sea, tampoco. Bueno, pues yo creo que sí, ¿no? Porque no tengo plata, pero tampoco es que sea una chica de tendencia tampoco. Entonces. Podedes me dicir algún ámbito que fagades que axude que tiña que ver co consumo responsable? Eu principalmente estou todo día con as luces apagadas. Abrir la persiana o si no, a utilizar menos agua cuando se lavan los platos O cerrar bien la llave. o pensar directamente si al comprarme una prenda digo, me gusta, pero la voy a utilizar de verdad. No, pero non é tecnología, isto é... Bueno, deixámonos de nerviosismos e aquí veñen as encuestas. Espero que vos gustara o vídeo do noso canal, que aprenderiades algo e que vos riades un anaco que tamén é importante. Gracias por vernos. Chao.